Ainda quedei, e revirándono do tempo emocional, outra idea, e gústame moito porque é un pouco paradoxal, non? Vivir recéns de nós mesmas e vivir o tempo fora de nós. E daquela anoteino así. Era esta idea, non, de idealizarnos nós no pasado. Cando a veces pensamos xa é que xa nada vai ser como cando era nova, é que xa nada vai ser igual, é que eu xa non vou sentir aquilo que sentín, non? E isto, esta idea, é como para boicotear o presente, non? É outra forma de evasión da eu que son hoxe no presente. Anoteino así. Idealizámonos no pasado, pero a idealización é algo que o di a palabra, non? Collemos só aquelo bo para recrear esa emoción tan positiva, non? Que nos reconforta, éramos a rehostia. Sí, a nosa mente consérvanos todo aquilo bo. Mais aló de idealizar o contexto e todo, que estaría implícito, non? E as persoas que facían parte daquelo, estamos idealizándonos nós. E a idea é que xustamente non temos que responsabilizarnos daquel contexto, daquel escenario, daquelo que podíamos sentir, nin daquelo que pasou ou non pasou, porque non soupemos responsabilizarnos, e hoxe idealizámolo, porque xa está, hoxe non teño que afrontar aquilo. É moi interesante. E incluso idealizarnos no futuro. Tamén estaría esa parte na que, pero no futuro xa sí, cando todo pase, que é pouco realista. A veces idealizámonos no futuro en algo que é imposible, sabes? O sea, cando teña o traballo ideal, a casa ideal, a parella ideal, as amizades ideais, nun contexto ideal, e vou ter saúde e cartos e cero problemas, sí? Idealizarse. Sería como un individualismo íntimo, sería esta idea individualista, na que eu só, pero íntimo. É íntimo porque, de feito, o individualismo podémolo ver na sociedade, non funciona, e a parte é hasta vergonzante, non? O individualismo exércese moitas veces, máis verbalizar, non, é que eu só me importo eu, a min dame igual, se paso por riba dos outros. Isto é un discurso que ninguén vai dicir, por iso a xente vive con eso que chaman disonancia cognitiva, non? O seu discurso non dita cos seus actos. Aquí tomei a nota desta idea dos vínculos utilitarios, porque ao final seremos individualistas, mas nós non somos sen o resto. Todo o que hai en nós materialízase o confrontalo. Eses vínculos utilitarios son mirar para nós, pero mirar desde ese punto de o que nós recibimos, a validación da outra persoa, o que a outra persoa opina de min agora, sí? E non mirar para a outra persoa o que eu podo ofrecerlle, o que eu podo ser no vínculo, en por min, sí? É aquilo que eu podo ofrecer. Eu podo ofrecer escoita, eu podo ofrecer coidado, eu podo ofrecer sostén, eu podo ofrecer presenza, eu podo ofrecer ese compromiso que ten que ver coa maneira na que eu falo de presenza. Eu estou por ti, para ti, porque eu teño todo isto para dar. Eu son isto e podo ofrecer isto. Iso sería un mirar para nós desde ese priorizarme e valorarme. E facémolo ao revés. O vínculo utilitario é xusto ao revés. Eu miro para min, pero estou sempre contabilizando o que recibo, o like, a validación. E non simplemente sendo, e logo xa veréis se me valoran. Se me valoran, perfecto. E se non me valoran, tomarei as miñas decisións respecto dese vínculo. Sí? E aquí, outra vez, o paradoxo.
O paradoxo é que desconéctanos realmente de quen somos, é un egoísmo, é que é eso, é un paradoxo. Desconéctanos de quen somos no acto de querer definirnos por todo aquilo que recibimos, por todo aquilo que me chega. E o estar moi pendente diso desconéctame do que eu son, das miñas capacidades, e tamén hai unha falta de traballo de autocoñecemento, non? O autocoñecemento no vínculo hai unha parte que será pois ese feedback que me dan, non? Feedback. Ti eres isto, ti eres así, isto está ben, mas cando é superficial é só unha validación. E non querer mirarme realmente, independentemente do que a outra persoa opine ou como a outra persoa actúe respecto de min, por quen eu son aí, polo que son quen de dar. Eu creo que se entende. Isto, despois, cada persoa ten que pensar nisto. Non? Precisamente eu explico moito para non quedar no titular. Priorízate. Claro, priorízate está moi ben. Mais require de moita reflexión. Priorizarte xa require de coñecerte. De saber que é o que queres, de verdade. Priorizarnos non é o mesmo que buscar validación. Non ten nada que ver co que nos dan. Priorizarnos é coñecernos, e nese coñecernos crear tamén un recoñecemento, coñecernos e recoñecernos, sí? De dicir, eu son isto coas outras persoas, eu son isto de cara ás outras persoas, e o que esas persoas fan non me corresponde, é asunto delas. Algo así. Aquí tamén entra outra vez o sentido existencial. Eu existo sendo isto. Eu son isto contigo e sen ti. E o que ti fas co que eu son e co que eu ofrezo non influe para nada no que eu son. A min non me define. Defínete a ti, que é a idea de todos os filósofos existencialistas, non?